Hola. Por certo, se dice riestra. Carmen, é riestra, non riesta. Esa a mí. É riestra. Bueno, para la próxima vez, que la primera es la peor. En nome de toda a directiva, Roberto, que está aquí comigo, Noemí, que está arriba coa cámara, quero agradecer ao Centro Cívico dos Mallos o ternos cedido gratuitamente as súas instalacións para poder levar a cabo o noso 41 aniversario. En segundo lugar, quero agradecer a Coral de Ballo, tanto adultos como cativos, por vir e deleitarnos coa actuación do seu coro. En terceiro lugar, quero expresar un agradecemento especial para a miña alumna Marta por deixarse liar por min e virose a cantar no noso festival. Non sei como farei agora para ponerle menos dun 9, pero bueno, por lo menos. Por último, non quixera deixar de agradecer a toda a xente que veu hoxe aquí a vernos e compartir con nós esta tarde de celebración. Tamén, evidentemente, o noso coro, rondalla, teatro e o grupo de pandeiretas. Este ano facemos 41 anos, que sería axiña. 41 anos co mesmo espírito altruísta co que nacemos aló na parroquia de Santa María de Oza. Espírito que trataremos de seguir mantendo durante o maior tempo posible. Grazas a todos e todas vos por formar parte da nosa familia, da familia de Tansedoira. Antes de dar paso a derradeira actuación, a rondalla, desde a Xunta Directiva queríamos ter un agasallo con todas aquelas persoas que hoxe participaron con nós. Por favor, pode subir un representante da Coral de Ballo? Por favor. Un aplauso. Marta, podes subir ti tamén? Tamén queremos agradecer aos nosos maravillosos presentadores, José Luis e Carmen, por favor. Nada, agora os deixo coa rondalla. Moitas grazas por vir hoxe.